rima letras. Vamos a rimar letras. Mm, bueno, para facer mm, cancións para no, no, ler. No, no, no. Contame, Mais contame. Para ler. Eh Mar Guerra, que é unha escritora e xornalista que aínda que naceu en Madrid leva moitísimos anos aquí, ten moitos libros publicados, eu diría que incluso ha sido os aídos máis coñecidos. Creo que Xenaro e a Mochila verde que foi premio Merlín, se non me equivoco. Eh En este caso, pois únese a Blanca Millán, que é a que fai si as ilustracións, xa temos te falado dela, sí. que tamén é ilustradora de aquí de Santiago. Uh -huh. e, o que fan é coller todas as letras do alfabeto. Da Mira, de feito pom para os que leen e tamén para os que están a aprender. Vale. Calquer letra do alfabeto e o que fan é un contiño pequeno. Eh, Desa letra. De esa letra, por exemplo, a F, pois pues, Fuco o futbolista peideiro, xusto. Vale, non, non, moi ben, moi ben, ben, ten eh, que de todo. Este, Ademais moi ilustrado, ben, eh, sí, moi sí, sí, ben, ben, ben ilustrado. Pois pues, eh son dúas páxinas. Eh nesta que trae unha primeira, é un, un pequeno contiño, e na seguinte o que fai é coller todas estas palabras que aquí veñen, sabes que se ven resaltadas, pois <laughs> pues, aquí o que fai é explicálas e suelen ser, pois como falamos da F, a maior parte pode haber algun apolo medio que non, pero a maior parte das letras, empezan pois, as palabras empezan pola F. E vaixe explicando pois o que é unha faneca brava, o que é unha fanfarra, o o que é unha fazaña, o que é farruco, pois ah, todas estas cousas. Ah, pero ademais, a parte de de ir cas letras, eh tamén aprendes eh claro, vocabulario, eh? efectivamente. é uh -huh. dicir, cas letras escriben un contiño e no que procuran poñer moitas palabras. Con esa letra que queren resaltar e despois un pequeno vocabulario alrededor dese de conto e de, de palabras conto, con de, esas, de eh atrás. palabras que aparecen no conto e uh -huh. describe e describen pues o, o, uh -huh. entón, pues, o que significa. Óscar, o yo mol cegarato. E entón pois explícache o que é riñal, o que Un libro Moi si original, desde logo También que gustó, si. gustou, eh, eh. Sí, sí. eh? Son contiños eh, pequenos, pero Bueno, contiños si, é sí, un libro de contos con letras e ademais con moito vocabulario. Despois temos que decir tamén, como sempre, aplaudir unhas ilustracións, porque son moi, moi, moi singulares, moi especiales e, e bonitas, eh? É un, é formato do libro é, María, gustame gustame sí, es, e contos, manexable, manexable, pues, manexable bonito eh, e ademais hasta didáctico, así que xa saben nun solo libro podemos atopar moitas cousas os contos, Unhas bonitas ilustracións e un bon vocabulario.